a vulneración dos dereitos fundamentais das mulleres, como ten sido o presunto caso de acoso sexual do señor Baltar, e o amparo dende a Presidencia da Xunta de Galicia e tamén o amparo dende o Grupo Parlamentario Popular desta Cámara, entendemos que é urxente que se compareza para explicitar realmente que o que está a pasar e se tienen previsto seguir, insistimos, violentando os dereitos das mulleres con declaracións como as que o pasado mércores fixo o Presidente da Xunta de Galicia. A segunda das comparecencias ten a ver tamén con unha problemática que está sendo principal en Galicia e é justamente as consecuencias da privatización dos servicios públicos, sobre todo en materias tan sensibles como é o dereito á saúde, o dereito á alimentación e, sobre todo, o dereito a esa prestación complementaria como son os comedores escolares e que, como ben sabedes, está sendo bastante grave o que está acontecendo en Galicia. Ninguna destas dúas comparecencias foron atendidas por parte do grupo mayoritario da Cámara. Tamén supoño que sabedes que reprodúcese a votación respecto do mandato marco da Corporación da Radiotelevisión Pública de Galicia. Houve un debate na propia Xunta de Voceiros na que instábamos a que se reabrira a intervención política sobre esta cuestión. Esta mesma voceira entendía que sí que hai cambios respecto do que ten acontecido e o cambio principal é que non se obtivo a maioría suficiente para poder ser aprobada no pleno pasado. Por tanto, sin lugar a dúbidas, estamos diante doutra materia sensible que ten que ver co dereito a información, que ten que ver co dereito cultural, que ten que ver con o dereito a unha comunicación obxectiva e veraz, sobre todo, insistimos, dun medio público fundamental como é a Radiotelevisión Pública de Galicia e todas as consecuencias que este mandato marco, como ben sabedes, está a ter, tal como se fixo no noso país. Non fomos quen de conseguilo e, por tanto, producirás unha votación singular, pero non se vai a permitir a reapertura do debate no pleno sobre esta cuestión. No que atinxe a pregunta ao presidente, formularemos a mesma sobre a problemática dos comedores escolares, como dixen, e as consecuencias das privatizacións. E como preguntas urxentes e ordinarias ao Goberno, preguntaremos a ordinaria sobre a privatización de alta tecnoloxía sanitaria, particularmente ese proxecto que ten que ver con Amancio Ortega e, como tamén ben sabedes, ben sellado, como xa dixemos no pleno, ao artigo 34 seguintes da Lei de Medidas Administrativas e Fiscais, que vai privatizar, como sabedes, o I máis D máis I, e ademais permite a adxudicación directa dos contratos destas características e, dende logo, unha materia, tamén, cando menos, para ser tida en conta e debatida en profundidade no Parlamento de Galicia. E a pregunta oral urxente vai ser sobre os sectores primarios, fundamentalmente o labrego e tamén o pesqueiro, con todo o que está a pasar con o cerco e demais. E tamén imos levar adiante a moción que se dispensa despois da interpelación, que, como sabedes, foi sobre a problemática dos drons en Rozas. Neste sentido, levamos este debate igualmente á Cámara e, como PNLs, levamos de maneira central o problema que máis le preocupa ao señor Alberto Núñez Feijóo, que son os parados e as paradas, os traballadores e traballadoras deste país, e por iso lle parece como un desagravio que preguntemos na sesión de control sobre os presuntos acosos sexuais de membros destacados do Partido Popular. Imos ver se nesta ocasión, ainda que xa o levamos no pleno anterior, con outra materia, pero tamén relativa a esta cuestión, a ver se somos de que o Partido Popular vote a favor desta PNL, en particular dos parados e paradas de longa duración do noso país. E tamén nestes días untuosos, con todo o que está acontecendo en Francia, sobre todo o que está acontecendo dende a guerra de Irak, creemos que é moi acaído traer o debate ao pleno da Cámara relativo ao que ten a
acontecido sobre a guerra de Irak e particularmente instando ao goberno central na persoa do seu presidente Mariano Rajoy para que pida disculpas por ternos metido justamente na guerra de Irak. E pola miña banda, creo que no que atinxe ao traballo parlamentar non temos ninguna temática máis e coido que non se falou de ninguna cuestión máis na propia Xunta de Voceiros. Estas preguntas. Sí, bueno, vostede, sobre o asunto ao marxe da Xunta de Voceiros, vostede vai a concurrir o número 2 por a lista de Marea en A Coruña. Queríamos preguntarle por que lle levou a tomar esta decisión e, por outro lado, si cree que era o momento oportuno porque pode quedar mermado e incluso as declaracións que fixo ante Antón dicindo que preferiría que seguise aquí no Parlamento. Bueno, en primer lugar, quero agradecerle a Antón esas palabras que non amosan máis que cariño, por tanto, vaya por diante, justamente, esa generosidade que nos une. Eso por unha banda. En segundo lugar, cal foi a decisión que me levou a tomar esta decisión? Bueno, foi unha decisión, digamos que reflexiva, que foi tamén en parte, externa a min, que foi, supoño que sabedes, moi contrastada con moitos actores políticos e sociais deste país, que foi no último tempo, e, por tanto, sí que quero pedir aos xornalistas e ás xornalistas os tropiezos, ou mesmo as dificultades que podemos cometer por este último tempo, pero sí que, sin lugar a dúbidas, foi tomada no último momento, e iso sí, como todo o que tomo, non pensando en min, dadevos conta que se pensara en min, seguramente non tomaría esta decisión, sino pensando nos proxectos colectivos. En segundo lugar, AGE goza de moi boa saúde e eu creo que quizáis o que máis me moveu despois de escoitar a moitos homens e a moitas mulleres aos que sí que quero agradecer tamén esta proposta que me fixeron é justamente a oportunidade histórica que temos. Temos unha oportunidade agora de mudar o todo. Temos a oportunidade de facer chegar o golpe definitivo na Moncloa que despois será na Xunta de Galicia. E por que digo isto? Porque seguramente calquera das mareas municipalistas, hoxe mesmo estaba o alcalde da Coruña en Madrid con a señora Carmena, pois calquera sabe perfectamente que as vidas destas mareas municipalistas, pois por a súa porta entrou de maneira forte todas e cada unha das normas que dicta as Cortes Xerais e particularmente, digamos, que o señor Montoro pasou a formar parte das súas vidas. É dicir, isto que nos din, non podemos facer moitas das cousas que nos teñen pedido porque justamente hai normas que o están impedindo. Por tanto, eu creo que o fundamental é a oportunidade histórica, temos a posibilidade de acumular forzas e de rachar absolutamente con todo. Temos a oportunidade de irrumpir Galicia con forza nas Cortes Xerais, sería a primeira vez que así o fixéramos con forza, e, desde logo, creo, e iso foi o que máis pesou en min, e así se me pediu, eu fun a persoa que en maio de hai xa tempo dixen que chamei a configurar a Marea Galega e non tería demasiado sentido que agora mesmo eu quedara na retaguardia. Pero tal e como digo isto, digo que non me vou de Galicia, vou ás Cortes Xerais para máis que nunca traballar por Galicia. E seguramente, ademais, se me permitides, xusto polo desenvolvemento do traballo parlamentar, máis tempo terei para afrontar todos e cada un das problemáticas que ten este país, empezando polo sector primario, seguindo polo sector naval, seguindo por todas as problemáticas que temos con defensa, seguindo con cuestións concretas, estou pensando, pois, por exemplo, cárcere da Coruña, institucións penitenciarias e un longo etcétera que, desde logo, se toman as decisións nas Cortes Xerais. Por tanto, eu, unha vez máis na miña vida, suxeitome ás decisións colectivas, aí sí que é o que fixen sempre, non me gustan as cousas doadas nin fáciles, nunca estiven en posicións fáciles,
E o que sí que estou é á altura das circunstancias e ao que me debo é xustamente aos combates políticos. Este é un gran combate político, é un combate de altura, de fin de réxime, de disputa da democracia e, dende logo, si me fai ilusión estar nese debate na defensa da xente. Fago isto pola xente. Se eu pensara en min, na miña familia, na miña Carmela, se me permitides, especialmente, obviamente estaría mellor na miña casa. Obvio é que creo que tamén o momento é histórico e, dende logo, as que vimos da cultura que eu veño, política, estamos para dar combates e eu si aprendín unha cousa dende Ave e é que daquela Ave foi unha decisión moi difícil para nós, non? Para min tamén, é unha decisión moi arriscada, digo, para a nosa organización e, sin embargo, creo que tivemos a audacia de levar adiante. E creo, ademais, agora mesmo que aprendín que non hai outra política posible que a unitaria. Por tanto, imos a Madrid para termos grupo parlamentar propio, pero para rachar co tablero político e para defender a xente. As Cortes Xerais van mudar definitivamente a faciana deste pobo galego e do conxunto dos povos do Estado e, sen lugar a dúbidas, nada vai ser igual. Por tanto, agora mesmo xa que estamos en campaña, con moitísima ilusión, con moitísima forza, vou ás Cortes Xerais a defender un proxecto colectivo de país, vou a defender esta cousa maravillosa que creamos colectivamente con moitas seivas que se chama En Marea. Non sei se viu respondido todo. Dice o grupo AVE que goza de boa saúde. A vostede parece que gozar de boa saúde cando ten dous diputados que se foron ao grupo mixto e que posiblemente a vostede acabe sustituindo unha representante que ven na lista e que vai acabar posiblemente tamén no grupo mixto? Sin lugar a dúbidas, Domingos, tan de boa saúde que non nos dabades ningún duro dende que empezamos. Ninguén daba un duro por nós. Singularmente, que opino eu? Pois eu o que opino é que as grandes decisións políticas como é esta, a ruptura democrática do que estamos falando aquí no conxunto do Estado, vou os xoves a falar desto xusto en Bilbao con moitos actores principais do conxunto do Estado, dende logo creemos que non pode ser matizada nin tamizada por cousas tan pequenas como son as ferramentas parlamentarias. Quero dicir, a xente, eu acabo de estar con colectivos de traballadores e de traballadoras, non ten esa percepción. A xente non entende estas cousas. A xente o que quere é que nos tendamos a man. A xente o que quere é que derroguemos a lei electoral. A xente o que quere é que cambiemos a lei de inspección de traballo que acaba de mudarse e que é agresiva para a defensa dos mesmos. A xente o que quere é que mudemos a lei de mutuas profesionais que está permitindo o destrozo que está permitindo. A xente o que quere é que deroguemos a lei de seguridade privada, que é un auténtico escarnio no conxunto do Estado que vai permitir atrocidades no que aquí é a protección de dereitos fundamentais. A xente o que quere é que derroguemos a lei Mordaza. A xente o que quere é que derroguemos a lei de pensións. A xente o que quere é que os nosos produtores e produtoras galegas non vendan o leite, como están a facer agora mesmo, a 28 céntimos. A xente o que quere dignidade, decencia e, de logo, vir a vida para un mínimo vital sustentable. E dalles igual se hai líos parlamentarios, se temos 5 minutos de intervención en un pleno ou se temos o que temos. O que queren é grandeza. Eu creo que os dirixentes políticos estamos para ter grandeza, para ser generosos e para saber que o importante está aí fora e aquí e non aquí dentro. Nesto doulle a razón ao Grupo Parlamentario Popular. Ninguén se entera de que van estas cousas. E a política, insisto, faise para fora. Se nos pensáramos no interno, seguramente Ade non teria nacido. E foi, por eso dixen, na miña vivencia política foi difícil. Foi un debate que na nosa organización nunca se dera. Foi difícil. Se nos pensáramos no partidiño, con perdón, pois efectivamente nunca tenderíamos a man a tecer Ade. E seguramente, se non o fixéramos, a historia de Galicia sería distinta e seguramente a historia do Estado tamén sería distinta. Se non fóramos xenerosos para derribar esas fronteiras que son as siglas, hoxe non gobernaríamos en moitas cidades deste país. E eu creo que
aos homens e mulleres da Alternativa Galega de Esquerda, máis aló da cada inscripción partidaria, únenos xustamente este potencial maravilloso que é mudar a vida das xentes. Para eso, vou ás Cortes Xerais. Fala vostede do que lle interesa a xente tamén lle interesa as eleccións autonómicas que vai haber unha vez que pasen as xerais e vostede, se sai elexida, irá para o Congreso. Beiras está retirada, ou polo menos así todo indica, Ague queda descabezada. Non lle preocupa, di vostede que vostede moi boa saúde, pero queda sen referentes claros. Pero Ricardo, é que o señor Beiras eu creo que é o portavoz de Ague e que eu saiba tomou unha decisión que é non presentarse ás Cortes Xerais e que eu saiba vive aquí en Brión, fai traballo parlamentar, sigue aquí, por tanto non se descabeza ninguna cousa. Segunda cuestión, esta deputada humilde que vos fala, e insisto, non se dá a Madrid, vive no Couto, vai seguir traballando aquí cos deputados e deputadas de Ague, vai seguir traballando coas marías municipalistas deste país, vais a ter que seguir aguantándome na defensa do sector naval, por tanto, eu creo que non se descabeza a ninguén. E é máis, eu creo se temos algo demostrado é que os liderados son compartidos, eu creo que os liderados son importantes, pero son compartidos, e estou certa que rapidamente, ademais, imos ter liderados máis que dabondo para que podamos, digamos, comprometer, non? Pois isto que con moita razón ás veces os preocupa a os propios xornalistas, pero insisto, eu nego a maior e sei ademais que estamos perfectamente engrasados, non? Insisto, un pouco era cando eu me casei, non? Se me permitide esa expresión, ninguén daba un duro polo meu matrimonio, bueno, pues levo casada non sei cantos miles de anos, pois isto un pouco, se me permitides, foi o de Ague, claro que sí, e eu creo que, insisto, non? Foi como un exemplo para o resto das políticas do país, e eu, de logo, non seguramente na Cámara Parlamentar, pero sí que espero seguir dando moita guerra co traballo político que se faga. Por tanto, non vou parar, quedo aquí. Podes un camiño de... Son unha cousa, podes un camiño de ida e volta, quero decir, ahora o Congreso, despois de máis autonómicas... Ricardo, eu creo que me coñecedes, non me movo desa maneira. Eu creo que é fácil, e por eso vos pido sinceramente disculpas. A mí non me gusta facer as cousas, creo que a comunicación é un elemento fundamental e non me gusta que se fagan as cousas como se fixeron, non? E eu tiven que tomar unha decisión casi, como sabedes, en 48 horas, tomeina no último tramo desas 48 horas, casi cando estábamos no tempo final, comuniquei a primeira persoa, Xosé Manuel Beiras, eu o único que pido directamente a miña organización a primeira, as organizacións do mundo, as xentes colectivas que estamos creando esta criatura fermosa, que por favor fagamos as cousas doutro xeito nos vindeiros procesos electorais. Que non cheguemos, pois como estamos, ás veces, con un tempo que é moi difícil de digerir, moi difícil de explicar, e como dixen dentro do principio, eu creo que a ciudadanía ten dereito a ter certezas, non? Por tanto, para que os procesos sean de diálogo de verdade, para que sean participativos de verdade, para todas estas cousas hai que empezar antes, con tempo, e, insisto, sin agotar os tempos políticos. Dixen aquí nesta mesma sala que isto era un proceder bastante masculino. O gallar haxa moitas mulleres nas mesas de negociación, sei que non as hai, para mudar o xeito de facer estas cousas. Creo que isto é a mensaxe que pode mandar para o vindeiro proceso de eleccións que xa está en marcha e que ademais que sei que vai ser o golpe definitivo para gañar a Xunta de Galicia. E o que sí digo, Ricardo, eso sí, que traballarei como unha tola, eso sí, de verdade, para votar con B ao Partido Popular da Xunta de Galicia. Eso podo afirmalo rotundamente. Eu aproveitando así o tono así desenfadado que puso, pues tamén quería facer unha pregunta un pouco lúdica. E hai un medio humorístico galego que se difunde hecho la web en los galegos que vostede despois das eleccións do 20 que vai marchar a Podemos. Gustaríame saber que opinión ten sobre isto e sobre Bueno, Domingos, sabes perfectamente que teño bastante sentido de humor, non son nada ceniza, amigos, sabedes. Entón, eu creo que de mí xa dixeron de todo, non?
de todo. Eu teño, creo que teño a sorte, e vou decir en positivo, de ter algúns amigos persoais, entre eles Alberto Garzón e tamén Pablo Iglesias e tamén Xosé Manuel Beiras e Julián Dita e moitas persoas que están facendo política maravillosamente no Conxunto do Estado, que creo que teñen a sorte de que son amigos persoais, é dicir, que cando se fala desto, pois se fala de cousas, polo menos para min, do máis importante, máis aló da política do que cada quen estea na barricada que estea. Eu teño unha casa convulsa, xa que estamos de maneira relaxada, na que temos de todo, como en botica, vemos a redes, bueno, pues estamos educados justamente nesto, nos valores férreos da democracia que cada quen penso que queda. Agora ben, se eu quixera domingo, se aí está a cuestión, estar en Podemos, xa estaría, non sei se me explico, eu creo que ti o sabes bastante ben, non vou estar en Podemos, nin vou a Podemos, vou nun proxecto galego que se chama En Marea. A pesar do sentido humor do xornal este, que xa o vin a 6 da mañá, non sei a que hora o vi, pois que é moi divertido, pero dende logo, nada, incluso non chegaron a medio relacionarme na intimidade con Pablo Iglesias. Bueno, pois non, somos amigos, ou irmás, si queredes, sigo casada con Andrés Meizoso, nada que ver, está moi ben, eu creo que o sentido humor é moi poderoso. En fin, se eu falara domingos de todas as peticións que se nos fan, non? Pero xa falaremos cando escribamos o libro desas cousas, non? Pero dende logo nada que ver con isto, e nesta decisión sí que, vamos, creo que foron moitas as chamadas que recibín de moitas persoas, de diversas organizacións políticas, de colectivos, as que lle agradezo a confianza en mí, pero dende logo nada ten que ver con esa cuestión que plantexa ese medio no día de hoxe. Cerras a porta por completo a presentarte como candidata a Xunta en 2016? Eu creo que estou habilitada, Bea, con rigor para dicir nada. Quero dicir, si como eu xa ven que en 48 horas, a pesar de non plantearte isto, na política te pode colocar, non? Dicíame Julián Dita, nestes días, que ás veces a historia escolle a un, non? E non é ao revés, non? Eu contábame xusto o que ele viviu. Bueno, pois eu xa non me atrevo a dicir nada, porque de verdade, por rigor, quero dicir, neste caso, non, o que sí podo dicir que, bueno, pois era algo que eu non tiña previsto, vamos, e obviamente tomei a decisión en 48 horas, por tanto, non sei se me escolleu a historia, pero o certo de verdade é que non era unha decisión que estivera na miña cabeza, ou unha reflexión que eu tivera pensado, ni moito menos, non nestes días, senón dende hai moito tempo atrás. Así que mellor, quizá eu, a vida dialéctica, en fin, e podo partir unha perna mañá. Non sei se hai máis cousas. Sí, unha duda solo. Máis alá da coincidencia cronolóxica entre os atentados de París e a presentación de unha iniciativa que acabas de anunciar para que Mariano Rajoy pida disculpas pola guerra de Irak, me gustaría saber en que termos establecedes vos esa relación. Bueno, o debate vai preparar a alternativa da esquerda, claro que sí, pero justamente en que varias cuestións. A primeira cuestión é toda a hipocresía, non, que se ten dado ou que estamos vivindo en torno a unha materia tan sensible como son as guerras e quen está financiando, quen está alimentando ISIS, non? Pero as decisións políticas que se toman, Jesús, ti sabes perfectamente, nos dicimos que hai decisións políticas que se premen votando, non? Premendo o botón, perdón, e que causan mortos. Esta é unha delas. A guerra de Irak non foi inocua, ni moito menos. A guerra de Irak ten unhas consecuencias brutais, que as estamos vendo diariamente en Irak, en Siria, en todo o Oriente Medio, e ademais estamos sufrindo as consecuencias das mesmas, bueno, pola outra parte, pola parte das persoas refugiadas e do desastre humano que estamos sufrindo. Claro, a violencia non fai máis que xerar violencia, pero é unha grandísima hipocresía que nos metéramos nunha guerra que bueno, como que mesmo causou divisións internas no Partido Popular, pero que sigamos vendendo armas aos incendiarios que causan efectivamente atentados e matan persoas,
é mesmo o importante seña para ese ministro que, como sabedes, ven directamente das industrias armamentísticas e acaba de conseguir algo tan brutal como que a necesidade de investimentos obrigatorios por importe de 30.000 millóns de euros que non computan como déficit, é maravilloso, é dicir, podemos investir 30.000 millóns de euros en armamento, non, para ser vendido e demais, e non computan como déficit, e, sin embargo, non podemos contraer déficit para darlle vivenda, aloxamento ou alimentación ás persoas. Por tanto, é moi útil este debate no día de hoxe, para que falemos no fondo da cuestión de que son as guerras, quen as financia, para que obxectivos se producen, neste caso, o factor desestabilización e, sobre todo, a alimentación que se tivo de ISIS, do Estado Islámico, por parte do chamado os países civilizados da Unión Europea, ou poderíamos falar as consecuencias que ten a República Francesa son así, sin relevancia. O que fai Francia non ten nada que ver. Bueno, pois eu creo que o señor Hollande ten que revisar as súas políticas, sinceramente, e con isto non estamos justificando a acción-reacción, todo o contrario. O único que se pode facer é negociar dentro da política e, desde logo, non alimentar o Estado Islámico e, por tanto, non alimentalo supón non vender armas e emprender diálogo con as forzas que están defendendo, digamos, os elementos centrais da democracia neses povos e, desde logo, evitar esta catástrofe humanitaria que son as guerras per se, pero que teñen a outra cara da moneda, que son justamente as persoas refugiadas que hoxe xa parece que, como non hai unha imaxe dun neno morto nunha praia, parece que non nos importan, están caendo como chinches. E isto ten que ser debatido, creemos que tamén no Parlamento de Galicia. Non sei se hai máis preguntas. Bueno, pues muchas gracias. Disculpas por los errores.